Sabes onde estuve un día destes, que ainda fun ca cámara? Que foches ti tamén ás islas de Grés, acordaste? Ai, sí. Pois eso está, sabes onde está? Ti saberías ubicalo? Sí, é entre Vila de Cruces e máis como se É a chama? parte de arriba da ponte. Sí, entre Ponte Non Ledesma. é onde fan a festa das bandas de música. Ponte Sí. Ledesma e Vila de Cruces. Pois nós xa pasamos por ali. Sí, sí. Sí, o que pasa é que donde... Sí, que non lle dixen eu a estes, enseñei o sitio onde máis ou menos onde era Estaba Pepe. vendo ali. What is this thing called love? This funny thing called love. Just who can solve its mystery? Why should it make a fool of me? I saw you there one wonderful day. You took my heart and threw it away. That's why I asked the Lord